Pasamos agora ao Carballiño, continúan a bo ritmo as obras de rehabilitación no barrio de Flores. Estivemos hoxe comprobando como avanza este proxecto que se levará a cabo en varias fases. Ademais, tamén comenzaron os traballos de mellora no entorno da Alameda. O Concello do Carballiño comezou esta mañá a cometer as obras de mellora no entorno do Parque da Alameda, co levantado dos lousados. Nos últimos meses, a causa do tráfico e de obras que se realizaron nesta ubicación co derrubo do ático dese edificio, varias lousas deste camiño que rodea o Parque Infantil quedaron levantadas. Deste xeito, primeiro preparouse a zona para colocar o novo lousado. O alcalde do Carballiño tamén se referiu á intención de poñer en marcha de xeito progresivo as cámaras de vixilancia para disuadir a circulación deste entorno. No momento, bueno, hai, hai dúas partes, eu creo que te refires cando se foi o derribo do ático, que entraron camións, estropearon a plaqueta e algún, incluso alguna parte do, do adoquinado eh, e, a plaqueta que hoy, bueno, en este momento a brigada está procedendo a, a súa retirada para botar unha beira rúa continua pois en, en cemento impreso posto que, bueno, pois as baldosas temos xa comprobado que rompen cada pouco e non é un material que eh, despois haberá que poñar tamén algún tipo de eh, obstáculo que impida pois, que os coches se eh, aparquen encima. Iso, bueno, tamén xunto, xunto que aposta en, en funcionamento eh, ou dunha maneira progresiva das cámaras eh, orias, que a finalidade de que eh, pois usen residentes ou xente que teña eh, autorización para poder entrar, cargas, descargas, etc. etc. Ademais destas obras, tamén no centro, no barrio de Flores, están avanzando a bo ritmo as melloras comezadas a pasada semana. Trátase da primeira intervención contemplada dentro do plan de rehabilitación para esta zona. O primeiro paso é a reforma da Rúa Mirto e o seu entorno, cunha inversión de preto de 100.000 euros, contando ca colaboración da Xunta de Galicia ca aportación do 70% do total. Un proxecto global que persigue pois, a humanización total e a, e a personalización que xa é unha realidade, pero bueno, con con servizos, con mobiliario e con rúas en condicións de todo o conxunto de flores en este momento, pois, pues, executouse a rúa Mirto, Travesía Mirto, e pouco a pouco iremos avanzando. Eu creo que é unha obra que está quedando ben unha obra que dignifica o que é o barrio, vais actuar entre as zonas, vanse pedir a subvención do Plan Urbe, pediránse todas as subvencións de accesibilidade que virán ligados aos fondos de nova xeneración de, de carácter europeo e, evidentemente, aportarase tamén dendo do Concello pois, cantidades para donde non cheguen ese tipo de, de subvencións. O alcalde Francisco Fumega animou a toda a veciñanza a que solicite as axudas que ten en marcha a Xunta de Galicia para a rehabilitación de vivendas e de fachadas, algo propicio sobre todo neste barrio para a humanización da zona. Igué me invitar aos veciños e recordarlle que neste momento hai partidas da Xunta de Galiza e eh, subvencións por importe de 3.000 euros para millora de fachadas, pintura, tellaos entonces bueno, creo que é un bom momento tamén para eh, combinar o que poden ser as actuacións de carácter público que as es que ten xa un carácter máis eh, privado eh, sobre todo, xa digo, rehabilitación e eh, posta en valor de, de fachadas, porque entendo que un barrio non é un barrio de pedra, non é un barrio, un casco histórico, pero xa é un barrio que ten moito potencial e no que o color eh, dentro do catálogo aprobado pola xunta eh, de preservación da paisaxe, pois pode lle dar un valor engadido a, a dito barrio.